Bo día a todas e a todos. Convocamos roda de prensa para presentar os premios Manuel Beiras deste ano. As candidaturas pódense mandar durante todo o ano e así sucede das moitas empresas de Santiago que realizan a súa campaña en galego, que se incorporaron novamente a facer a súa comunicación ou que realizan campañas de comunicación innovadoras en galego. Ademais, conveniente, dado a próxima realización da gala, que se hai algunha persoa que quere propoñer a algunha desas empresas que lle chamou a atención por a súa calidade deste ano, que o faga antes do día 12 de decembro para remitir a información e a candidatura ao xurado e examinadas na deste ano. No caso contrario, examinaríanse para o do ano seguinte. Tamén grazas a que temos unha situación sanitaria que as súas eivas é agradable, podemos facer unha gala aberta, e o que queremos é que precisamente acuda a xente á gala para arroupar os candidatos aos premios e que estén connosco ese día, o día 20 de decembro, para a realización destes premios Manuel Beiras, que xa van na súa 22ª edición, se mal non recordo, que é unha parte fundamental, que é a vía do recoñecemento, outras son as da promoción, cuidar para mellorar, outras iniciativas paralelas que ten o Concello, Galego Empresas, para poñer en valor ese comercio compostelán que se dirixe a un público que demanda servizos en galego e que efectivamente conta cun sector que sabe como ofrecer eses servizos e o que amosa día a día na súa experiencia comercial. Si, se máis deixo coa Cámara de Comercio, que este ano é a que organiza. Si, este ano tocanos a nos organizar o evento fundamentalmente da gala e, bueno, o que para nós é unha relación longa no tempo de manter esta colaboración entre as dúas entidades con este obxectivo. Realmente o que comeza a partir de hoxe é unha campaña de 18 días, inda que continúa despois ca comunicación despois da gala, que será o día 20, como ben comunicou o concelleiro, pero unha campaña para sensibilizarnos máis unha vez, sobre todo os consumidores e consumidoras, da importancia que ten para nós a utilización do noso idioma como vehículo de transmisión comercial, xa quitándonos moitos dos retos e obxectivos que para nós están conseguidos destas últimas edicións e anos. Pois a campaña que tamén se diseñou este ano, ao noso servicio, nos convoca un pouco a empoderar a este colectivo de empresarios e de empresarios que utilizan o galego como seu vehículo natural de comunicación. Isto entronca tamén, e creo que foi así pensada a campaña polas persoas que unha vez máis temos que recoñecer o seu traballo, o seu mérito, que son as que levan o peso específico de toda esta organización, pois entronca o meu suízo con algo que está tamén moi en boga agora, que é a importancia do consumo nas empresas de carácter local. O consumo, vamos desde o local hasta o global, pero partindo de poñer en valor o que temos aquí e a importancia que a dichosa pandemia tamén nos fixo valorizar máis a importancia de manter os recursos propios e apostar pola riqueza do noso entorno máis próximo. E entronca con todos estes debates que se suscitan a raíz desta idea. Entón, apostar polas empresas locales e tamén apostar polas empresas que utilizan o noso idioma, dado que é aquí onde utilizamos de forma natural o noso idioma. Por lo tanto, damos comenzo a unha campaña que vai a durar 18 días, que vai a estar vestida tamén nas rúas e nos propios establecementos con este tipo de vestimenta, vaya a redundancia, que vai a axudar a darnos a idea de que nós temos a opción como consumidoras e como consumidores de por que apostamos. Veredes a campaña
bueno, pues ten varios eslogans, pero, bueno, xa o estades vendo aquí, me están comentando, e pon o acento niso, non? En que pois, cada un ten a opción de escoller, de tomar decisión sobre que quere actuar, e nos propoñemos pois, que nos sensibilicemos en utilizar poñer en valor aquelas empresas que apostan polo noso idioma, pois nunha situación que non é de igual a igual, porque, como ben decíamos nas edicións pasadas, hai que contrarrestar toda unha serie de inercias e de pulsos que, por desgracia, todavía, si estamos celebrando e poñendo valor os premios Beiras e poñemos acento nisto, é porque non partimos dunha situación de equilibrio e, polo tanto, estas iniciativas teñen que ser ensalzadas máis unha vez. Non moito máis, comunicarvos tamén que na gala este ano contaremos co guionista e monologuista Federico Pérez como conductor do evento e que, como ben decía o concelleiro, queremos tamén aquí animar a que se anote a xente, porque a entrada é libre até ocupar o aforo, pero que hai que anotarse, porque nos gustaría, non tanto polo éxito da campaña que tamén, senón porque, como ben decía o concelleiro, as empresas se senten arroupadas, valoradas e ben queridas, non? Pola miña parte, creo que nada máis. Non sei se hai alguna preguntiña sobre a campaña, as campañas colaterales, algunha das que ven tamén. Nada, non? Bueno, pois nada, moitas grazas, simplemente animarvos a facer novamente as solicitudes, a adquirir os bonos corazón para utilizalos no noso comercio local, e nada máis, esperarvos a seguir a campaña, porque efectivamente todos teñen o poder de elixir o comercio en galego. Moitas grazas.